Ola amigos, ben, a ver, custa traballo ver a lúa, pero ímola ver moi axiña. Non sei se este vídeo acabará sendo unha curta, é dicir, un vídeo curto ou xa un vídeo de verdade, que non son curtos, pero, ben, hai un árbore tapa a lúa, as follas e as polas tapan un pouco a lúa esa farola non dixe que se vexe moi ben, pero vamos a ver a lúa agora un pouco mellor. A ver. Aí está. Aí está. Pois é a segunda lúa chea do equinoccio de primavera. Claro. Vamos a ver. Pero é a primeira lúa chea no mes de abril deste ano 2024. Ben, aí a temos. Observades? A lúa chea, aí está. Claro, o ceo agora máis alto, porque hai un farol aí que... Arre de diola. Aí a temos. Non sei se na posición, aí. Aí está. Sempre debe ser dunhas follas que hai por aí. Ben. Pódese ver perfectamente. Claro, tamén do coche, claro, os faros dos coches, se sabe, xa estamos vendo pasar. Ben, en fin, este vídeo non vai ser un crudo, pois xa pasa 2 minutos de duración, como ben pode ver eu no contador da cámara. Ben, que vos parece? Vamos a ver. A semana pasada non foi Semana Santa porque a primeira lúa chea de primavera, que este é a segunda lúa chea de primavera, pois xa foi en marzo, por aí. Entón, por iso, xa o último día do mes de marzo, que cadrou en domingo, é dicir, 31 de marzo de 2024, foi o domingo de Paso de Resurrección. O domingo de Paso de Resurrección sempre ten que cadrar como data mínima a 21 de marzo, como data máxima a 25 de abril. Damos o 23 de abril, que é martes. Hai 5 anos, tal día como hoxe, que o día do libro tamén foi martes, anos 19, foi o primeiro ano que colei os meus vídeos en YouTube, os primeiros que colei en YouTube, e nese ano, pois, na semana do 15 ao 22, ao 21 de abril, fora a Semana Santa. O martes 23 de abril de 2019 foi o martes de Pascua. Neste ano claro, a última Semana Santa que houve antes da pandemia da Covid-20. Ben, neste ano, 2023, Semana Santa, 2024, Semana Santa, se foi en marzo, na semana 25 ou 31 de marzo. Ben, pero, en fin, esta é a segunda lúa chea da primavera. Lúa chea de abril. Ben, o título do vídeo se di algo. En fin, moi boas noites e disfrutade, que maravilla coa lúa. Tamén na zona urbana, pois se pode ver esta fermosura natural da lúa chea. Cando a lúa está chea, dice que pola noite hai unha lúa moi fermosa e idónea para as noites de amor, para as noites dos namorados. Pero, en fin, para iso deberemos cuidar un pouco máis o planeta no que vivimos. De feito, en agosto de 2021 colguei un vídeo no rural galego, dunha noite no rural galego, dunha noite de verán, e xa sabe a mensaxe que di nese vídeo. En fin, se queredes velo, vos deixo os comentarios co enlace. Dito isto, aquí o deixamos. Deica a próxima. Grazas, amigas e amigos, por termos cuidado máis. Deica outra, abur.